As melloras no malecón de Gaset, o peirao do Marqués na confluencia coa Costa do Ferrador e na saída da Ponte de Noia cara a Bergondo están prácticamente rematadas, tan só pendentes de pintado e sinalización. Varias desas actuacións melloran e xa están executadas, agora estáse co proceso de pintado e sinalización, melloran a zona do Muelle do Marqués, esa travesía, a confluencia entre a baixada do Ferrador e o Muelle do Marqués pavimentouse tamén unha zona na que se estaba producindo un digamos, abatimento ou afundimento ao longo dos últimos anos, corrixeuse e regularizouse esa zona na que facía un badén no momento do tránsito dos vehículos, pavimentouse tamén a desembocadura da Ponte do Campo de Noia, dirección hacia Chaínza e Bergondo. En Bergondo enlázase con a actuación tamén da estrada provincial que discurre a través do núcleo urbano de Bergondo. O Concello de Noia daralle continuidade a este plan de mellora da rede viaria con actuacións similares no Pereiro da Riba, no Obre, na contorna do cemiterio de Santa Cristina, na zona da Barquiña ou na avenida da Coruña. Próximas semanas van a comenzar tamén os traballos de pavimentación na avenida da Coruña, un investimento de máis de 90.000 euros que vai a permitir tamén mellorar o firme e as condicións de seguridade viaria nunha das principais travesías de Noia que conecta San Bernardo, a travesía de San Bernardo ca propia Alameda de Noia e que logo confluirá ca actuación que se está facendo dende a travesía da Barquiña ata Alameda, na estrada de Noia hacia Muros, onde tamén se está construindo a glorieta e que se vai a ver sumada tamén a outras actuacións de pavimentación que levan incorporada instalación de colector de saneamiento e pavimentación na zona de Santa Cristina, na parroquia de Santa Cristina, na zona da Barquiña, Gradil, Carracido e demais. O importe total destas obras, que incrementarán notablemente a seguridade viaria no municipio, ascende a 300.000 euros.